Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis este domingo 12 de xulio aquí ao programa Sempre en Galicia, o programa do Patronato da Cultura Galega que conta cos auspicios da Xunta de Galicia. Acompáñame Ana Lorenzo. Moi bons días, Ana, por decir algo. Non, bo día a pesar do orballo, bo día. A pesar do orballo está orballando justamente hoxe o Día do Pai, Sí, así. O Día do Padre en Montevideo. Felicitamos a todos os pais e, bueno, tamén de alguna maneira a todos os que somos avós, non? Porque tamén fomos pais. Exactamente, os avós son pais ou foron pais. Temos en Montevideo 8 grados de temperatura, está nublado, como lle dicía, humedad 90%, orballa aquí na cidade de Montevideo. En Santiago de Compostela, a capital de Galicia, teñen 21 grados, algo nublado, pero un día soleado. Empezamos con Sempre en Galicia, este tema musical, La Freixa. O Pleno da Real Academia Galega confirmou por unanimidade un secreto que era conocido a voces. Xosé Negra Vilas será homenaxeado no vindeiro ano con motivo do Día das Letras Galegas. Amigos, hai unha obra en castelán que comeza así, en un lugar de La Mancha, pero tamén hai unha obra en galego que comeza Eu son Belvino. Con esta comparación resumiu a académica Fina Calderrey a popularidade do autor Neira Vilas, candidatura que aplaudimos e de que foi Fina Casalderrey unha das principales impulsadoras, pero que saliu adiante na mañán do 7 de xullo no Pazo de María Pita, tras retirarse a candidatura de Constantino García González. A votación foi por unanimidade, xusto cando o pasado ano se cumplían 10 anos do pasamento deste escritor dunha enorme popularidade e da que a Academia está moi contenta de satisfacer estas ansias populares. Como dixo Margarita Ledo Neón, queremos que se recoñezan as letras todas as nenos labregos. Este é o momento da conexión interxeneracional, porque chegar desde unha aldea galega a tantas linguas é algo extraordinario. Neira Vilas non é un bestseller, é moito máis. Creou unha editorial en Bos Aires chamada Follas Novas, fixo xornalismo de investigación e firmou un dos libros máis leídos da historia da literatura galega. O seu Memorias de un neno labrego, que saíu o ano 1961 en Bos Aires,
abrazou e sigue abrazando as xeneracións de cativos que o descubren na escola. Neira Vilas foi un auténtico construtor do noso imaginario colectivo a través de unha polifacética obra de xornalismo, de poesía, de estudo e de tradicións. Con isto ano Neira Vilas, Galicia quere reivindicar as súas múltiples dimensións, tanto como cronista da diáspora en América, que fixo da lingua oral da aldea unha lingua literaria digna, a través da voz inocente e lúcida de Balbino. Ese neno, fillo de unha familia de labradores da aldea, desa aldea pontevedresa de Grés, que retratou o mundo rural galego da posguerra, denunciando as injusticias, pero recollendo a riqueza humán e emocional da aldea. Hoxe ese rapaz da aldea é un símbolo colectivo que sigue vivo na memoria compartida, porque fala dende a autenticidade e dende a emoción que traspasa as xeneracións. Pero ademais de Memorias dun neno labrego, Neira Vilas escribiu Camiños de Brétema, Cartas a Lela, Aqueles anos de Moncho, Querido Tomás e incluso outros máis. Poucas veces, moi poucas veces, un home xenerou tanto consenso na Real Academia Galega, porque Neira Vilas creou unha obra profundamente galega e ao mesmo tempo universal. Co seu nomeamento a Academia rompe cunha cadea na que os últimos 3 premiados foron mulleres, Begoña Gómez, As Cantareiras ou antes Luísa Villalta, pero faino, amigos, para honrar ao pai de Balbino. Regresade coa primavera nova nas as das bolboretas. Regresade co bico a flor de labios para un tempo de encontros. Regresade quebrando desespero como a un cristal moi breve. Regresade coa primavera nova nas as das bolboretas. Regresade co soño poderoso dos que fixeron patria. Regresade os queimados na loita coa saiba verdecida. Regresade coa esperanza tatuada nas astas bolboretas. Regresade coa primavera nova nas astas bolboretas. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Bueno, amigos, estamos intentando ter unha charla con Alberto Lema Suárez, un escritor galego, un filólogo galego, filólogo pola Universidade de Santiago, que tiñamos encargada unha entrevista para estas horas da mañán, pero seguimos intentando porque Alberto é o autor de unha novela chamada A Boca do Río, que ven a ser algo así como un problema desas prácticas abusivas das burguesía franquista dos anos despois da posguerra, verdad? Despois anos 40 e 50. Esa ría de Vilasar, alá nas terras de Chantada, quedou moito que falar naqueles tempos por mor dos cousos de electricidade e un sinfín de cousas. Pero Alberto Lema é ademais un dos escritores máis importantes do momento cultural e literario da Galicia actual. Como lle dicía, é licenciado en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Santiago e tiñamos concertado unha entrevista para estas horas da mañán, pero vamos a intentar seguir con o noso programa comentándolle con vostedes outras cousas mentre non temos mentre non temos o teléfono a Alberto. E vámoslo facer precisamente cas novas que nos chegan dende Galicia, se che parece, Ana. O Consello de Cultura Galega renova a presidencia. Vamos a falar sobre esta nova. Sí, tras rematar o mandato de Rosario Álvarez Blanco como presidenta do Consello da Cultura Galega, asumiu o seu cargo a nova presidenta Dolores Vilavedra. No acto, Dolores destacou o alto nivel de excelencia que amosaron anteriores presidentes como Ramón Piñeiro, Ramón Villares ou Rosario Álvarez Blanco. Destacou tamén a importancia de ser a segunda muller en ocupar ese lugar, que evidencia un cambio social co que o Consello de Cultura Galega está comprometido. No tocante ás futuras liñas de acción, dixo ter a esperanza de que este sea o ano do Pacto pola Lingua. E dixo, entendemos a xestión cultural como a salvagarda da nosa identidade. E expresou o seu compromiso como cidadá e como presidenta na defensa da lingua galega e a necesidade de favorecer unhas condicións de uso que aseguren o seu futuro. Hai unha polémica tremenda, non? En torno ao voto dos descendentes de emigrantes aquí en América, sí, en todas as partes do mundo. Exacto, esta foi unha nova que nos enviou Xosé Monterroso. A polémica xurde tras as declaracións do secretario xeral de Relacións Exteriores da Xunta, Jesús Gamallo, que cuestionou o dereito ao voto dos descendentes de galegos que viven no exterior e non teñan vínculos directos con Galicia. Cuestionou tamén que se lles outorgue a nacionalidade española. Fundamentou a súa opinión en que as democracias modernas exixen que os seus cidadáns compartan algún tipo de vínculo co Estado, chegando nalgúns casos a requerir o coñecemento do idioma. Opinión contraria manifestou a deputada do Partido Socialista Patricia Iglesias, quen recordou que os dereitos da cidadanía residente no exterior están garantidos pola Constitución e lembrou que o propio Núñez Feijóo, presidente da Xunta, facilitou o acceso dos descendentes á nacionalidade na coñecida como Lei de Netos. Bueno, sigue aumentando cera, non? O famoso censo electoral de residentes ausentes. Exacto, porque a polémica que mencionamos antes ten tamén que ver en parte pola cantidade de novos cidadáns que serán incorporados ao censo de electores residentes ausentes, o CERA. O goberno anunciou a regularización dunhas 500.000 persoas estranxeiras que viven en España e que serán incorporadas ao CERA e terán, polo tanto, dereito a voto na elección xerais e tamén nas autonómicas, non así nas municipais. Xa rematado o prazo de solicitude, foron máis de 1 millón as solicitudes presentadas, das cales case a metade foron xa aprobadas. Deixamos entonces estas novas de Galicia porque agora si temos ao teléfono a Alberto Lema Suárez. Alberto, moi bons días dende Montevideo. Moi bo día, un abrazo moi grande á comunidade galega na diáspora americana e sobre todo a uruguaya, que tivo un papel tan relevante na construción cultural, política e económica deste país en tempos difíciles. Un abrazo moi grande.
Bueno, moitísimas gracias, Alberto Lema. Decía eu antes aos nosos ouvintes que é licenciado en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Santiago, pero é sobre todo un escritor neste momento cultural de Galicia, un dos máis sobresalientes escritores en literatura galega. Alberto, acabas de ganar o premio Xerais de novela por A Boca do Río. Unha historia ambientada na Galicia da posguerra, o que ao redor do encoro de Belasar. Que te leva a acercarte a chantada a un home de Vimianzo? Moi ben, explicates ti antes brevemente, non? Que é a historia dos que gañaron a guerra, non? Non é unha historia da guerra civil, senón é unha historia, decías, como ibo criterio da burguesía franquista, neste caso, o Banco Pastor, dirixido por Pedro Barría de la Maza, o que se fai basicamente coa explotación exclusiva da forza de auga do Miño. Hai un reparto de ríos a nivel estatal, a él toca o Miño tamén o Eume, funda Fenosa para este fin, que, por certo, aproveitase do fustilamento do que era o dirixente, o dono dunha eléctrica anterior. Digamos, aí hai unha especie como de pacto de elites e el quédase co río Miño. E a miña relación persoal con ele é que a miña muller é dali de Chantada, ten unha casa que mira o encoro de Belesar, e aí tamén nese momento hai unha figura mitolóxica que é a do último guerrilleiro antifranquista do Estado, que é Xosé Castro Veiga, o piloto, que para que se fagan unha idea, o encoro de Belesar inaugúrase en 1963 e 2 anos máis tarde, no 65, é cando executan ali a Xosé Castro Veiga, o piloto, que ten unha historia realmente increíble. Se forse americano ou xaponés habría 40 películas sobre él, pero que resistiu durante 20 anos, non? Ali, como un loitador antifranquista. De alguma maneira, o libro recolle esas dúas historias, non? A historia do que se chamou desarrollismo, non? O desenvolvimentismo, sería en galego a palabra aceitada, que como baixo a doutrina do progreso, pois uns cantos quedan con moi importantes recursos, como é o hidráulico, que produce enerxía, que teóricamente ia servir para o desenvolvemento industrial de Galicia, que en realidade non serviu para fins galegos, e moito menos, senón que aí hai un esquema colonial, sirve para o desenvolvemento industrial de outras zonas, e que eu creo que é un esquema que hoxe en día en Galicia vemos que se está repetindo, non? Nun ciclo que é o ciclo eólico, non? Pasamos do ciclo hidráulico do franquismo ao ciclo eólico actual, non? Pero, bueno, eso non está na novela retratado, senón que está esa etapa, non? A etapa do desarrollismo franquista e quen acaba facendo caixa nese momento, non? Claro. Decía o noso recordado Luís Tobío Fernández que Franco solo se arrodillaba ante Dios e ante Barría de la Maza. Que hai de que é un testimonio histórico isto de A Boca do Río? Sí, o libro exixiu moita documentación porque é un libro que reconstrue de alguma maneira en carne e oso parte desa historia económica, non? Da historia económica do que foi o chamado como milagre español, non? E que ten detrás pois moitas vítimas, moita xente que, por suposto, non digo vítimas da guerra, digo vítimas económicas, non? Xente que tivo que deixar as súas casas. Hai que lembrar que Porto Marín foi asolagado, Porto Marín Vello reconstruíron máis arriba, pero sobre todo moitas outras persoas as que foron expropiadas por 4 pesos e que tiveron que abandonar as súas casas, non? Para que outros fixesen un lucro moi importante, que, por certo, esas leis, esas concesións franquistas nunca foron derrogadas, senón que na transición perpetuáronse, non? Eses, digamos, iso que agora pode haber un consenso que foi pois unha operación moi violenta, non? De expropiación e de expulsión, pois perpetuouse no tempo, non? Efectivamente, como decías, Pedro Barría tivo un vínculo moi pechado, moi cercano a Franco. Foi o que durante a Guerra Civil o forneceu de papel moeda, que ele ia buscar a Alemanha nazi. Ten un papel moi relevante digamos, iso que se chamou a colecta popular para Meirás, non? Para que o pobo da Coruña nese momento da posguerra ou da guerra aínda lle reconstruíse e cedese graciosamente ao caudillo as Torres de Meirás, o Pazo de Meirás, que pertencían a Emilia Pardo Bazán.
E máis adiante vai tamén ter un papel moi relevante na cesión fraudulenta da Casa Cornide, non? Que é unha casa que está no centro histórico da Coruña, que é onde eu vivo, por certo, e que tamén tivo ao mesmo tempo unha operación que hoxe en día se entendería como de cohecho, non? El compra o Concello da Coruña, que é titular da Casa Cornide. A Casa Cornide ella regala despois, fai un agasallo maravilloso á familia Franco. E ten algún outro aspecto incluso pintureiro ou case como de película humorística, que é o caso dunha lotaría de Nadal, que é un evento moi importante no Estado español, que lle acaba tocando a él, non? O cal deu lugar a moitas suspicacias, non? Claro. E de alguma maneira o libro reconstrúe iso, reconstrúe o final da resistencia antifranquista, simbolizado na figura do piloto, a emerxencia desta burguesía franquista, e tamén un terceiro plano, que son os chamados tecnócratas, non? Que son unha xente que procede do Opus Dei da universidade, que van a suceder a Falanxe no goberno do Estado, non? A Falanxe tiña unha política económica que se chamaba autarquía, que tiña uns resultados desastrosos, e eles van a ser capaces de desplazalos, ocupar ese lugar, editar unha política económica que con non moitas variacións é case a que se conserva hoxe en día, non? O que se chamou Estado Social, Economía Social de Mercado, e que, bueno, pues é un esquema así un pouco entre neoliberal e socialdemócrata, non? Que con poucas variacións o que sigue existindo hoxe. Aparte, toda novela, aparte de ser testimonio histórico, como me estás comentando, pero toda novela necesita persoaxes. Como armas esos persoaxes dentro de ese problema tan grande galego que foi Belasar? Pois mira, os personaxes, os históricos aparecen con outro nome, tanto Pedro Barrié como López Rodó, porque senón caería nun xénero máis puramente historiográfico, aínda que, por suposto, tamén se pode facer. Hai quen é capaz de escribir historia desde a literatura, non? Escurati fixo unha maravillosa biografía novelada de Mussolini, non? Non, eu o que fago é valerme dunha figura que é un trasunto, non? É cambiar certas características deses personaxes, como son Pedro Barrié ou como López Rodó, para darme a min mesmo unha maior liberdade creativa, por así chamar, ou para non ter que ser tan fiel a reconstruir tan ao pé da letra o seu transcorrer biográfico, non? E a última figura, que é a do piloto, sí que hai, como unha identidade, non, entre o personaxe e a figura histórica, aínda que os seus avatares que aí na novela se comentan son case na súa totalidade ficticios, porque hai pouca documentación sobre o piloto, non? Hai unha figura mitolóxica, pero que acabou ademais sendo tachada, non? De bandolerismo pola prensa franquista, e eu creo que iso tamén fixo que de alguma maneira a súa figura se deturpase, non? Que non se doado para nos saber en realidade que significou o piloto, non? Pero sabemos que ten unha historia de resistencia heroica, e creo que, creo non, a máis longa do Estado español, non? É un momento da novela galega, tendo en conta que estuvo recibindo premios, incluso finalista nos premios Planeta. É un momento da novela galega hoxe, Alberto? Ben, eu creo que na novela galega hai unha xeración xa máis veterana, non? Para min os referentes máis antigos poden ser, antigos non é a palabra xa, máis veteranos sería Perrín, depois unha xeración anterior a miña, nada nos 50, encabezada por Rivas e Suso de Toro, non? Que tiveron, eu creo que unha enorme capacidade de renovación da linguaxe literaria galega, novelesca, da novelística, e tamén un forte impacto exterior, internacional. Hai unha xeración intermedia, que é a xeración de Cid Cabido, Suso Borrazás, que son, creo que tamén renovadores tamén da nosa novelística. Despois está a miña, onde tamén está Diego Ameixeiras, onde tamén está Manuel de Arriba, onde hai tamén unha xeración da que eu me sinto coetáneo, e ora o que vexo é que aparecen voces novas pois moi interesantes, non? O sea, Berta Dávila, Vais Lamela, unha Pallarés, hai unha xeración nova
eu vexo que están facendo unha novela en galego pois tamén moi adaptada aos tempos, moi moderna, moi con unhas voces digamos homologables, non, ao estatus da novela moderna en calquera outro lugar. Entón eu creo que sí que seguimos mantendo pois esas dúcia de voces, non, interesantes que son de varias xeracións, son de distintas tendencias. Eu creo que é importante iso, non, que non hai unha escola monolítica, senón que hai diferentes opinións, ás veces enfrontadas sobre o que debe ser a novela, non? E a mí, cando menos, como lector, o certo é que me interesa o momento literario que vivimos. Sí, cando hai unha novela que gana un premio tan importante como o caso de Xerais, Boca do Río, é preciso levala tamén ao castelán ou a outros idiomas? Eu creo que de alguna maneira o castelán vese como o mercado grande, claro, ¿no? claro, O mercado, digamos, hai que ter en conta que por avatares históricos bueno, formamos parte do Estado español e que para nós é máis complicado dar o salto que podría ser a nosa continuidade cultural, que é a portuguesa, non, ou a luso brasileira, non? Claro, bueno, pois porque pasou o que pasou hai moito tempo aquí e quedamos pois asociados, non, ao ámbito cultural español, ainda que sexamos pois unha provincia extraña, unha periferia extraña, non? Entón eu creo que por razóns políticas e por razóns históricas é case como un paso natural, non? Eu creo que o paso natural para nós deberá ser o luso brasileiro, pero por desgraza para min e creo que para moitos outros, pois o mercado acabamos sendo asociados ao español, non? Entón non é un paso bastante natural, non? A traducción ao español e tamén, bueno, pues certa aspiración moi lexítima a aspirar a un mercado lector máis amplo, non? Ainda que, por suposto, o mercado lector por excelencia siga sendo o inglés, non? O mercado internacional siga sendo o inglés, non? Pero é así, non? A situación é esta, habría que aspirar a mudala, pero de momento é o que temos, claro. Alberto, eres de unha parroquia, eres nacido en Bamiro, aí en Vimeza, unha parroquia rodeada de historia, verdad? Canto hai de ti en ese puebliño, en esa parroquia tan pequena, porque creo que ten 700 habitantes, non máis? Eu creo que ten moitos menos. Menos. Paseime. Claro, a parroquia de Bamiro, que é a minha parroquia, en la que, digamos, a comarca é chamada ou é incluída, non, dentro da Costa da Morte, en realidad é unha parroquia rural, non é unha parroquia costeira. Sempre houve unha relación tensa con mar, que sempre aquí a xente do mar sempre chamaron ou chamamos pescos, non? Como digamos, como unha categoría antropolóxica diferente a nós, non? Que eles nos chamaban montañeses, por certo. Entón é un mundo rural, no seu momento era a cultura que sigue permanecendo completamente rural, que claro, eu asocio a figura do meu avó, non? Que eran estes campesiños completamente autosuficientes, que eran capaces de facer todo, non? Non solamente de usar ferramentas, senón de fabricalas, non? De fabricar cestos, fabricar zocos, facer todo. Esa para min é a cultura mítica, non? Que eu, desde logo, son incapaz de reproducir. E ora está en mutación pois cara a outra situación nova, que non é esa sociedade rural, que está en dúbida que Galicia saiba conservar a súa lingua fora do contexto rural. De momento os datos que temos son malos, non? E eu creo que para min a miña parroquia natal aparece nun poemario que acabo de publicar tamén, que se chama Río Grande, o meu ano fluvial, e dai de alguma maneira fagolle un canto a esa patria e a esa memoria, non, da sociedade campesiña que me precedeu e da que me sinto parte, non? Parte, digamos, como que mira unha porta que se vai pechando, non? E que queda do outro lado pois é o mundo dos seus avós, non? O mundo das casas de pedra, e eu, claro, xa nací nunha casa de ladrillo, non? Xa son outra xeración e outro mundo, pero é constitutivo, non? É algo que está aí no substrato e ao que aspiro, de alguma maneira, a serlle fiel, ou cando menos, a serlle fiel a miña condición de testemunha, non? De ser alguén que o vivo, non? Que o vivo.
Alberto, non o vivo, pero si o vivo. Hai moita xente, moitos galegos de Vimianzo aquí, tanto aquí en Montevideo como tamén en Bos Aires, onde nos escoitan a esta hora da mañán tamén no Gran Buenos Aires. Tes algún saludiño para eles, para esa xente que leva moitos anos fora? Un saúdo enorme, botámonos todos moitos de menos. Un tío avó meu que tivo que marchar para Bos Aires despois da Guerra Civil, morreu ali, é unha marca enorme, non, na memoria familiar. Eu creo que todos temos vínculos con Bos Aires, con Uruguai, con Montevideo, é algo inevitable. Eu creo que non coñezo ninguén que non teña familia ali. Galicia fixeche da voz, o sea, eu traballo na Real Academia Galega, que foi fundada pola comunidade emigrada galega na Habana, non? Por esa figura popular que foi Fontela Leal, sí. un tipógrafo que foi o que animou a que se fixese iso. Ali naceu tamén o himno. Nos vimos de aí, o sea, a semana pasada celebrouse o asalto ao castelo, celebra, non? Sí. Evoca o noso pasado irmandiño. Fomos a primeira revolución campesiña de Europa, parece que iso se esquece, non? Pero non somos un pobo manso, ni moito menos, non? E nada, que son moi extrañados, que oxalá había aquí antes un debate sobre a cuestión da nacionalidade, oxalá podades vir para aquí os que querades vir, e tamén, por suposto, aqueles de fora que están vivindo e traballando en Galicia, pois teñan dereitos plenos, poidan ir a un médico, poidan votar, e eu creo que o que demostra a nosa historia é que nós somos unha patria itinerante, e que o que nos corresponde agora é ser unha patria acolledora tamén, non? Claro que sí. Dos que veñan e dos que tamén estades fora, que, insisto, todos temos unha memoria cruzada con América, moitas veces tráxica, moitas outras veces non. Aquí hai escolas populares que foron feitas por americanos, claro, por indianos, e nada, eu a verdade é que síntome moi en débeda, moi agradecido o que fixo a comunidade galega en América. Bueno, que ben celébrase, por certo, o Día das Letras Galegas a Xosé Neira Vilas, claro. E vai ser unha oportunidade para lembrar pues, aquilo que Castelao decía de Bos Aires no seu día, cando chegou ali, onde Galicia estaba a Galicia ideal, non? A Galicia ideal é a Galicia consciente de si mesma, non? A Galicia capaz de sentirse orgullosa de producir a súa cultura, non? Vai ser fermoso e ao mesmo tempo un pouco triste, non? Porque se perdeu ata certo punto o vínculo, aínda que esteades vos aí resistindo, e espero que moitos outros, non? Pero claro, é unha historia moi fermosa, non? O sea, os italoamericanos construíron unha épica a través de Hollywood, non? Da súa comunidade, non? En América, eu creo que nós non temos medios, pero temos unha historia ainda máis fermosa que contar, non? Alberto, foi realmente un placer falar hoxe contigo, non será a última vez. Mandamos unha aperta grande desde a Ciudad Bella de Montevideo, aquí en América do Sur. Un abraciño grande, tamén un saúdo quente de todos os que facemos sempre en Galicia. Moitísimas gracias por atendernos, Alberto. Moitas grazas a vos e unha aperta moi grande a todos os galegos e galegas de América. Bueno, vamos a escoitar música. Dei un beijo ao meu amado, un abrazo à despedida, disse adeus à minha aldeia, ai vida, e abalei para a terra alheia, ai vida, oh Galiza, minha terra, verdes campos, céu azul e mar, oh Galiza, minha terra, quem me dera de novo voltar. Lembro Lugo e a Corunha, beijadas pela Marecia, em Pontevedra e Ourense, em ti, vida minha. Non hai día que non pense en ti, vida miña. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza,
saudade da xente, hei de un día regresar saudosa e contente, para nunca máis emigrar, saudosa e contente. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quem me dera de novo voltar. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quem me dera de novo voltar. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quem me dera de novo voltar. Bueno, como nos faltaban algunhas novas aínda, vamos a ler esta, Ana, que ten que ver con esa contribución do Club Celta de Vigo á normalización lingüística de Galicia, non? Polo cal acabaron Acaba de recibir un premio. Un premio, o premio Lois Peña Novo. E isto faime recordar tamén o traballo que están facendo os rapaces de A Quinta Ben se fala. Claro. Que entrevistastes aquí na audición aí ben pouco. Pois o Club Celta de Vigo foi recoñecido en Redondela polo seu traballo a prol da incorporación do idioma galego ao fútbol e pola súa contribución á normalización lingüística, dando máxima visibilidade á nosa lingua. Recibiu, por iso, o Premio Lois Peña Novo 2026, un premio que cada ano é outorgado a persoas ou entidades que contribúen á normalización da lingua galega. O traballo do Celta, segundo o xurado, achega o idioma galego ás novas xeracións, vencellando coa emoción e o sentido de pertenza. Nese sentido, un dos integrantes do xurado, Rafa Ojeda, expresou que o que fai o Celta polo galego cobra máis importancia nun contexto no que moitas organizacións prefiren debilitar os seus sinais de identidade para brindar unha imaxe máis universal. E o Celta, polo contrario, verdad, aposta pola identidade, por amosar a identidade galega. Tamén isto faime recordar que polo traballo dos rapaces de Aquí Tamén se fala, puxeron o galego tamén no nome do Deportivo da Coruña. Claro que sí, porque o Deportivo da Coruña desde fai uns días é Deportivo A Coruña, Deportivo A Coruña. Bueno, Ana, si seguimos cas novas da colectividade, sí, porque nos entreveramos un pouquiño con isto, coa audición de hoxe. No tocante a colectividade, temos que recordar, está a punto de empezar xa, non esta semana, pero a seguinte, o ciclo de cine Mestre Mateo. Ajá. A partir do mércores 22. O mércores 22 de xullo ás 18 horas, eso seguirá todos os mércores ata o 9 de setembro, todos os mércores, exhibiránse 8 títulos finalistas destes premios Mestre Mateo. Será gratis para todos os socios das institucións galegas. A exhibición será nos cines Alfabeta en Pocitos. Así que lembrade, a partir do mércores 22 ás 6 da tarde temos ciclo de cine ata o 9 de setembro, todos os mércores. Que ben, non? Bueno, e do patronato? Bueno, o patronato este mes de Galicia, mes de xullo, temos dúas actividades moi importantes as dúas. O sábado 25 de xullo ás 5 da tarde, ás 5 da tarde, é un sábado de maneira que é fácil poder ir ás 5 da tarde, quizáis moita xente poda concurrir porque non é un día de traballo, así que ademais así non andamos de noite con estes tempos de inverno. 25 de xullo, sábado ás 5 da tarde, Día da Patria Galega no patronato. Contaremos cunha charla a cargo de Enrique Conde Blanco e logo compartiremos unha queimada. De maneira que vai ser unha linda actividade para celebrar o Día da Patria Galega.
Está ben facelo ás 5 da tarde, porque Sí. é unha hora prudente, por un sábado que a xente non traballa, nin... É unha boa hora, pero bueno, é posible porque justamente é un sábado. Un É, día- ademais é unha boa hora para tomar a queimada, non? Bueno, a queimada vai ser un pouquiño logo das Claro, 5, claro. porque primeiro temos a charla, que vai ser non vai ser moi longa, e logo temos a queimada. Entón, isto será o sábado 25 ás 5 da tarde. Bueno, E o domingo, o día seguinte, domingo 26 ás 12:30, a misa en galego na catedral como todos os anos. bueno, vamos a escoitar máis música. Ay, Nosa Señora da Barca, ten un camarín de cera, linda podía ter douro, miña Virgen se quixera. Miña Virgen se quixera, ay, la, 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 la. Ai, o cura cando marchou, deixoulle dito a criada, veña tarde, veña cedo, deitate na miña cama. Deitate na miña cama, ai, la, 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 la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vostedes saben que todos os anos no mes de xullo Ribadeo celebra unha festa chamada Ribadeo Indiano, no que a vila percorre as pegadas da emigración que se aprecian especialmente nas casas, nas construcións que facían os retornados de América. Chámanlle
indianos en Ribadeo a aqueles ribadenses que emigraron fundamentalmente a Cuba e Argentina a finais do século XIX e principios do XX, e retornaban anos despois con moitos cartos, moito diñeiro, porque tiveran a sorte de facer fortuna. Estes ribadenses adinerados, ao chegar á súa terra, adoitaban facer mansións, casas moi ricas, cunha arquitectura especial moi característica. Casas grandes, con moitas cores, con elementos decorativos que trouxeron de América ou que repiten decoracións de alenmar, como a colocación de palmeiras no seu xardín. Algúns edificios representativos deste estilo indiano, que é un símbolo de Ribadeo, é a Torre dos Moreno. E como é? A Torre dos Moreno atópase no centro da cidade. Foi construída entre 1914 e 1915 por encargo dos irmáns Juan e Pedro Moreno Ulloa, que emigraron a Argentina. É moi curioso o feito de que estes irmáns, a pesar de ter enviados moitas das súas riquezas a Ribadeo, nunca retornaron de Buenos Aires. Sí, a torre remata nunha cúpula sostida por 4 cariátides que chaman moito a atención de todo o que pasa por ali. Esta torre foi un dos primeiros edificios en Galicia cuxa estructura foi feita con hormigón. En 1997 foi declarada ben de interese cultural. Contanos máis. O barrio de San Roque concentra a maioría das construcións indianas ali en Ribadeo. Hai que percorrer a Rúa Rodríguez Murías e a Rúa de San Roque. Outras casas representativas do estilo indiano son a Casa de Don Clemente e a Casa de Sela. Esta última, a Casa de Sela, é a casa indiana máis antiga de Ribadeo, pero ademais ten unha historia moi curiosa. Seus donos emigraran a México e cando voltaron a Ribadeo quixeron vivir nunha casa igual a que tiñan en México, polo que mandaron construir esta casa que é unha réplica da que tiñan alá. Mira, ben curioso, mira ti que curioso. Que máis hai, Ana? Na festa de Ribadeo indiano que se está a celebrar por estes días, hoxe precisamente, os ribadenses visten como indianos. Os homes con traxes de liño branco, sombreiro tipo Panamá e reloxos con cadenas de ouro. As mulleres con vestidos de encaixe, lucindo perlas e levando parasoles. Todos paseando por San Roque, facendo unha vistosa recreación de época. Na edición deste ano, 2026, Ribadeo homenaxea as mulleres emigrantes baixo o lema "Elas tamén marchaban". A concelleira de Turismo expresou: "O Ribadeo indiano 2026 quere visibilizar a muller ribadense que emigrou, porque elas tamén marcharon". E ese precisamente vai ser o lema da festa. Este ano, o Ribadeo indiano comezou o pasado venres 10 e remata hoxe, domingo 12, unha linda festa que celebra a emigración e a que asisten cada ano miles de visitantes. Namoreime da naranja, namoreime do limón, namoreime en ti, maniña, da túa conversación, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Si has de salir a bailar, si has de salir, sale luego, que yo no traigo la copla y la ala del sombrero, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Ay, le la le la le la, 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 ay, le la le la le la. O amor que ha de ser meu, ha de ter o cu de pau, a barriga de manteiga e as pernas de bacalhau, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la la
Bueno, esta oriña da mañán, que bonito sentir, escoitar un poema dese poeta tan conocido, tan bo poeta galego que é o Xío Novoneira. O poeta do Caurel, o poeta da terra. Aí está, da terra xa. Vamos a escoitar este Terra. Un debe percorrer a pé a propia terra, tocar a súa pel, percibir cada suco e cada outeiro, descender as valgadas, ascender os cumios, ollando o ceo cando o día expira. Un debe respirar a fondo o recender dos eidos, cantar cos ríos e beber nas fontes, deixar pegadas na area e nos herbais, e intuir as sombras no latexo da fraga. Ser un coa terra, sabernos dela, e facer coroa de luz coa súa beleza. Quen dixo que todo está perdido? Eu veño ofrecer meu corazón, tanto sangue que levouse o río. Eu veño ofrecer meu corazón. Non será tan fácil, eu sei que pasa. Non será tan simple como pensaba, como abrir o peito e sacar a alma unha coitelada do amor. Lúa dos probes sempre aberta, eu veño ofrecer meu corazón como un documento inalterable. Eu veño ofrecer meu corazón e xunguirei as pontas dun mesmo lazo, e ireime tranquila, ireime despacio, e dareiche todo e darásme algo, algo que me acougue un pouco máis. Quen dixo que todo está perdido? Eu veño ofrecer meu corazón. Amigos, recordade estas dúas fechas antes de marchar, o sábado 25 ás 5 da tarde. Ás 5 da tarde. Ás 5 da tarde. Día da Patria Galega. Día da Patria Galega, e charla co xornalista e amigo Enrique Conde Blanco aí no Patronato da Cultura Galega. E o domingo 26 ás 12:30, misa en galego na Catedral. Na Catedral. Así, bueno, pois foi todo por hoxe, volvemos o domingo ás 9 da mañán. Ata o domingo. Pasen moi ben, Ata o domingo, boa semana. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.